Negreira volve ser esta noite a capital gastronómica de España. Ali celebran unha nova edición de Estrelas no Camiño. Máis de 30 chefs, que suman 70 estrelas Michelin, acudiron este ano á convocatoria de Cea Solidaria que organizan os Irmáns Rial. A cea culminará unha xornada cunha axenda moi apretada, Iria. Sí, unha das actividades trouxo o grupo de 30 cociñeiros ata aquí, ata a praia de Testal. Da man de responsables da confraría de Noia coñeceron de preto o traballo das nosas mariscadoras. Algúns, coma Yayo da Porta, xa sabían o todo o traballiño que ten detrás ese gran produto que temos, non? Sí, claro, bueno, eu que veño de familia de mariscadores, non? Ter aquí a todos os meus colegas de profesión enseñarlle como cultivamos, como coidamos as nosas rías, pois para min é todo un orgullo, non? Que veñan aquí e coñezan de primeira man o noso produto. Pois moitísimas grazas, que teñades un bo día. Nada, igualmente. A xornada vai culminar a noite en Negreira con esa cea solidaria que se vai destinar a asociacións que coidan da. Os anfitrións son galegos, con estrela, e os convidados os chefs máis célebres do momento. Máis de 30 que suman case 70 estrelas Michelin. E hoxe almorzaron con produtos de Galicia calidade. Os queixos das denominacións de orixe, queixos de artesanía alimentaria ou produtos lácteos, tanto como leite, como iogures, e tamén, como non, esa parte de repostería. Foi unha degustación previa á saída pola ría de Noia e a cea solidaria desta noite en Negreira, unha experiencia para afondar na relación entre gastronomía e territorio. La amplitud de la gastronomía de Galicia, que por otra parte casi todos somos devotos. Un evento además solidario donde tenemos la oportunidad de compartir con muchos chefs nacionales e incluso se va ampliando el panorama a chefs internacionales. Un gremio que siempre hemos sido muy bien avenidos, que hay muy buena sinergia y pues a disfrutar de estos días y de conocer más la cultura gastronómica gallega. Somos a despensa de España. Eles o din, temos o mellor marisco, o mellor mar, temos queixos increíbles, carnes, que imos a decir. Aquí de lo que se trata también es de no perder la identidad de los productos, de tu tierra, del entorno, de crear una economía circular, de ayudar a los productores y sobre todo que no se pierdan esas profesiones, ¿no? O selo Galicia Calidade ampara 180 empresas e ten máis de 880 produtos adheridos. O 9,7% do Produto Interior Bruto galego e todas as empresas pertencen ao selo de garantía. Produtos galegos que a partir deste serán converterán Negreira no centro gastronómico do país.